Yahvé facía este golazo aos 20 minutos de partido. Era o tanto dun xogador que disputaba o seu primeiro encontro no Compostela e que hai poucas semanas pertencía ao Rápido de Bouzas, logo dunha negociación que causara daquela malestar no club vigués. Son las reglas que están puestas desde el principio, pero parece ser que están hechas para los más fuertes, porque cualquier equipo puede llegar en Navidades y desmontar a cualquiera que haya sacado la cabeza. Ante o Rápido foi o día de Yahvé e tamén o de Joselu, que marcou despois de 5 xornadas sen facelo. Viuselle ansioso de Ribeira, que errou ocasións como esta. Estivo máis preciso no minuto 13 do reinicio, ao recoller un balón co pé esquerdo e rematar a gol co dereito. Unha acción de calidade de Joselu, que acadaba o seu gol número 22 no campeonato. O Rápido reaccionou e meteulle o medo no corpo ao rival. Adrián erra ao recoller un centro e permite o gol de Diego Diz. O meta do Compos choca contra Aitor Gómez e o centrocampista vigués aproveita para marcar. Quedaban 20 minutos para o final e o empate converteuse en posibilidade. Xosé tentouno dende lonxe. As dúbidas despexáronse nesta acción, na que Joselu remata a porta e é obxecto dun claro penalti. A acción non ofrece dúbidas. Gonzalo marcaba no minuto 31 o gol que tranquilizaba a un equipo hipertenso. Sobre todo para darnos la tranquilidad que el grupo tiene que tener, ¿no? Porque el grupo lo tiene todo, ¿no? Tiene hambre, ganas, calidad. El equipo está animado, el equipo tiene ganas, ¿eh? Lo que pasa que, bueno, luego eso transmitirlo al terreno de juego no es fácil, ¿eh? Porque, bueno, hay mucha gente pendiente de ti, hay unos rivales que también juegan y también tienen sus capacidades. O Compostela recupera crédito logo dun mes e medio de desconfianza.